Tamén hoxe eh, na Comisión de Voceiros, eh, celebrada esta mañan, os diferentes grupos acordamos por unanimidade aderirnos eh, a declaración institucional eh, presentada ou a proposta da Asociación Mundos en Guerras e Sen Violencia. polo local, o Concello da Coruña vais aderir a Marcha Mundial pola Paz e a Neon Violencia e a declaración do día 2 de outubro como día da non violencia activa na Coruña. Eh, e para iso pois, vou facer lectura da declaración institucional que vamos a dar por aprobada. Para superar a violencia nas súas diversas formas necesitamos construir unha cultura de paz e non violencia. Para dar un cambio de tal magnitud é preciso compromiso activo de todas e todos nos diversos ámbitos da nosa sociedade. Por iso, dende o pleno Concello da Coruña, aderímonos á iniciativa da segunda marcha mundial pola paz e a non violencia. Esta marcha percorrerá o mundo dende o día 2 de outubro de 2019 ao 8 de marzo de 2020. Marchará por todos os continentes do planeta para denunciar a perigosa situación mundial con conflitos crecentes o aumento dos gastos en armamentos a vez que millóns de persoas se ven postergadas por falta de alimentos, auga, etc. Simultáneamente, en centros de cidades, desenvolveremos actividades pola paz e de sensibilización sobre as diferentes formas de violencia. Para seguir creando conciencia de que é únicamente a través da paz e a non violencia como a especie humana abrirá o seu futuro para visibilizar as diversas accións positivas que persoas, colectivos e povos están a desenvolver en numerosos lugares na dirección de aplicar os dereitos humanos a non discriminación, a colaboración, a convivencia pacífica e a non agresión para dar voz ás novas eracións que queren tomar a sustitución e deixar pegada, instalando a cultura da non violencia no imaginario colectivo, na educación, na política, na sociedade, etc. Da mesma maneira que en poucos anos fose instalando a conciencia ecolóxica. As iniciativas de organizacións, institucións, persoas e a diversidade de colectivos das cidades ao longo do mundo é unha clave desta marcha. Xa na nosa cidade están a prepararse diversas iniciativas ás que desde aquí alentamos e apoiamos. Tamén expresamos a nosa decisión de declarar o 2 de outubro día da non violencia activa na cidade da Coruña e celebrar e promover actividades dende o concello inspiradas na paz e a non violencia. O 2 de outubro naceu Gandhi e foi declarado pola ONU Día Internacional da Nonviolencia. O Concello da Coruña resolve pois aderirse á marcha mundial pola paz e a nonviolencia e declarar o 2 de outubro Día da Nonviolencia Activa na cidade da Coruña.